Aquí sí. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno extraordinario de 9 de marzo de 2020 con un único punto de orde do día, que é o sorteo das mesas electorais con motivo das eleccións ao Parlamento de Galicia do día 5 de abril. Antes de empezar, bueno, disculpar a ausencia de 4 concelleiros que non poden estar hoxe aquí, bueno, por motivo de enfermedade, operación de un familiar e os outros dous. Pasamos, entón, ao punto primeiro. Sorteo dos membros das mesas electorais con motivo das eleccións do Parlamento de Galicia do 5 de 4 de 2020. Bueno, faremos como outra vez, en vez de ler todo, faremos como as últimas veces. Se entrega ahora un PDF con, bueno, con todo o listado, ¿no? Vale, sin os suplentes. Como, bueno, como se fixo das outras veces xa. En acta.
Bueno, pois xa está todo... Ah? Un momento. Bueno, pois xa está todo impreso, todo o mundo ten a copia, damos por rematado o pleno.